Pois todo a punto para pelexar por ese bote que igual hoxe acaba nas mans de Noé, que hoxe foi a concursante máis expelida, chegou máis alto do plató, e se queredes estar onde está Noé, o primeiro que tedes que facer é mandar unha mensaxe ao 618-388-087. Agardamos por vos, como agarda Noé por levar ese bote, non, Noé? Sí, claramente, intentarémolo. Pois mire, se estás contenta agora e sorrindo, Sí, eu contenta con chegar arriba xa estou. pois prepárate para o que vai ser o final de programa, porque hoxe pode marchar daqui Noé co que temos de bote 18.100 euros. Aí están. Cuánto que van cara a ti eses cartiños, Noé? E o gallá que marches con eles para Salceda de Caselas. Para iso, como ben sabes, hai que acertar 5 preguntas de 5 categorías diferentes. Hoxe imos xogar con estas. Primeiros, últimos, medios, idiomas e maias. 60 segundos por diante, cada pregunta acertada son 100 euros e se consigues o pleno, os 5 acertos, 18.100 euros para que coñezas Exipto, para que coñezas Xapón, a China e o que ti queiras. Vale. Preparada? Sí. Pois veña, moita sorte e tempo. Primeiros, quen foi o fabricante de automóviles que creou as cadeas de produción modernas? Paso. Non é correcto. Últimos, que obxecto que simboliza o que queda de último na clasificación figura no escudo do Club Deportivo Baio? Paso. Non é correcto. Medios, xornal colombiano no que Gabriel García Márquez empezou a súa carreira como xornalista. El Mundo. Non é correcto. Idiomas, cales son as dúas linguas oficiais de Chipre? Italiano e turco. Non é correcto. Maias, que pedra preciosa era considerada sagrada polos maias? Esmeralda. Paramos o tempo, que nos quedan ainda 20 segundos por diante. A continuación veremos Esmeralda non é a resposta correcta, pero vou aproveitar para recordarche todo o que ven na segunda volta. Buscamos quen foi o fabricante de automóviles que creou as cadeas de produción modernas. En últimos, buscamos un obxecto que simboliza o que queda de último na clasificación, que obxecto pode ser ese, e que tamén está no escudo do Baio, no Club Deportivo Baio. En medios buscamos un xornal, se eches El Mundo non é, no que traballou Gabriel García Márquez, onde empezou como xornalista, xornal colombiano, e en idiomas buscamos esas dúas linguas oficiais da illa de Chipre. Pensa que dúas pode haber aí, porque igual unha así e outra non das que dixeches. Así que dalle unha voltiña. 20 segundos por diante. Dan para moito ainda que pareza que non, vale? Así que moita sorte e a ver se a pedra preciosa que me dixeches era a considerada sagrada polos maias. Imos logo. 20 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Primeiros. For. É correcto. Últimos, que obxecto? Barco. Non é correcto. Medios, xornal colombiano no que Gabriel... Paso. Non é correcto. Idiomas. Turco e grego. É correcto. Maias, que pedra preciosa era... Diamante. Non é correcto. Últimos, que obxecto simboliza... Bronce. Non é correcto. E ata aquí o minuto de Noé. Parabéns. Moi ben xogado, moi intelixente nesa segunda volta. Así que felicitacións de corazón. Quedounos para xa facer o pleno. A pedra que os maias consideran sagrada é o xade. Non era a esmeralda, ninguna das que dixemos. En canto a categoría de últimos, o farol vermello era o que buscábamos, que é o que tamén está no escudo do Club Deportivo Baio, e o xornal no que comezou Gabo a súa carreira era El Universal. Se eches El Mundo tampouco ibas tan lonxe. Ben encamiñada, moi boa segunda volta de Noé que ten premio. Van para Salceda eses 200 euros. Parabéns e moi ben xogado. E os da casa, que ninguén se perda o programa de mañá, que o bote segue a subir. Xogaremos por 18.300 euros. Gracias por estar aí. Ata a festa. Moi ben, a segunda volta del chapó,